O delegado da Xunta en Ourense finaliza roldas de contactos cos alcaldes reuníndose co rexedor do Carballiño e visitando obras nunha vivenda realizadas con axudas da Xunta. O alcalde de Maside reunirase mañá co vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, para pedirlle unha cuberta nova para o centro de saúde. Boborás levará este venres a pleno unha modificación de crédito coa que facilitarán 17.000 euros en axudas para a hostalería na súa segunda convocatoria neste censo. Moi boa noite a todos. Comezamos hoxe falando dun suceso dun accidente que tivo lugar esta tarde en torno ás 3 na autovía de Santiago a Ourense, altura de Maside. Ás 15 horas e 10 minutos producíase un accidente na autovía Santiago-Ourense, na AG53 no kilómetro 77, en sentido decreciente á altura de Maside, entre unha furgoneta Hyundai e un camión articulado. Da colisión resultou ferido de carácter leve o conductor da furgoneta. O carril dereito en sentido Santiago tivo que ser pechado o tráfico. E o Carballiño hoxe mantén 20 casos activos, pero síguense a producir contagios novos. O Concello de Maside baixa ata os 11, Boborás mantén 2 casos e continuamos con 4 concellos na comarca do Carballiño libres de coronavirus. A comarca baixa hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 35, unha cifra que se balancea pola evolución de Maside e do Carballiño. No Carballiño, hoxe os datos manteñen un total de 20, os mesmos que na xornada de onte. Aínda que a cifra total se mantén, as altas das últimas horas son as que manteñen as cifras estables, pero segue habendo novos contagios. Onte, de feito, rexistrábanse 15 casos nos últimos 14 días, 15 contagios novos, e hoxe esa cifra sobe ata os 20 contagios. Maside baixa ata os 11 casos, 2 menos ca onte. Boborás mantén 2 casos activos, a mesma cifra tamén que onte. San Cristovo de Cea conta cun positivo, igual que a Piñor, que mantén un positivo dende o pasado venres, logo de levar tempo libre de COVID-19. E os demais concellos, os que restan, Bearizo, Irixo, Punxín e San Amaro, están libres de coronavirus. O Comité Clínico mantense reunido esta tarde para avaliar a situación e a evolución da pandemia nos concellos galegos. Están no punto de mira aquí na nosa contorna concellos como a Ribadavia, Cortegada ou Beade, na comarca do Ribeiro, que aumentaron os casos os últimos días. Hai outros que verán a súa situación aliviada pola baixada de casos. O Comité Clínico reuniuse dende primeira hora desta tarde e comparecerá mañá para dar conta das medidas acordadas. Segundo comentaba o conselleiro Julio García Comesaña antes da reunión, este sería un encontro para avaliar a evolución dos concellos deixando a un lado as medidas para a Semana Santa. O que está previsto para este martes é únicamente o asuste dos concellos que poden salir do nivel, entrar noutro, pero precisamente era únicamente ese asuste epidemiolóxico por concellos, nada máis que eso, o que está inicialmente previsto. Por suposto, analizaremos tamén a evolución dos datos destes días, se houve alguma cousa crítica, pois por suposto tomaríamos decisións, pero en principio a idea é revisar solamente a situación epidemiolóxica dos distintos concellos. Segundo os datos desta fin de semana, esta situación podería cambiar. Cortegada cunha incidencia a 14 días entre os 250 e os 500 casos por 100.000 habitantes, ou Ribadavia cunha incidencia a 14 días entre os 150 e os 250 casos por cada 100.000 habitantes, ou o concello que máis preocupa da comarca do Ribeiro, Beade, cunha incidencia a 14 días maior de 500 casos por cada 100.000 habitantes. Estes concellos poderían aumentar as súas restriccións. Tamén, no outro lado, está o caso de Boborás, que o seu descenso en casos de coronavirus podería permitirlles aliviar as medidas ata o nivel 4. Tamén podería pasar co concello de Maside e pola contra o Carballiño, a pesar de que non supera a incidencia acumulada para cambiar a un nivel superior en restriccións, sí que preocupa o aumento de casos dos últimos días. Por outro lado, Comesaña referiuse tamén a vacinación con AstraZeneca que se retomará mañá e que se ampliará o colectivo de máis de 55 anos ata os 65.
A decisión que tomamos onte, despois do Consello Interterritorial, é retomar a vacinación onde a deixamos o luns pasado cando suspendeu. Estaban citados profesionais deses colectivos esenciais que están definidos na propia estrategia no ámbito da Garda Civil, da Policía Local, distintas profesións esenciais, e a idea é retomar nese momento. Estamos traballando para incorporar canto antes tamén dentro deses colectivos os maiores de 55 no grupo 55-65 para incorporarlos tamén e seguir cos esenciales, pero neste caso xa costa ampliación de edade hasta os 65. Galicia rexistra hoxe 73 casos novos de COVID-19 e hai un lixeiro repunte no número de casos totais a nivel comunidade. Tamén por áreas, a de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras rexistra un leve crecemento de casos activos. Pola outra banda, os ingresos nos hospitais descenden tanto nesta área como a nivel de toda Galicia. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 73 positivos novos de COVID-19, facendo que restadas as altas os datos totais pasen os 2.490 cun leve repunte. A presión asistencial descende, hai 3 persoas menos nas unidades de cuidados intensivos ata as 46 e 12 ingresados menos nos hospitais ata os 203. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, hoxe produciuse un leve repunte. Temos 8 contagios novos, restamos as altas e a cifra sobe en 7 casos ata os 160 casos totais. Os hospitais presentan un descenso leve. Temos unha persoa menos hospitalizada en planta nos 3 hospitais da provincia ata as 22 e mantemos 2 persoas nas unidades de cuidados intensivos. E xa está aberto o prazo para que as empresas turísticas se adiran á nova convocatoria do bono turístico Quedamos en Galicia. O Diario Oficial de Galicia publicou hoxe a apertura do prazo e as condicións da adhesión das empresas turísticas ao programa bono turístico Quedamos en Galicia 2. As empresas interesadas deberán anotarse na web Turespazo ata o 15 de decembro. Como novidade, o bono está aberto a todos os galegos co obxectivo de mover o turismo autonómico. A banca será a entidade colaboradora na xestión das axudas. Haberá 3 tipos de bonos, dos que unha boa parte serán aboados pola Xunta de Galicia, de feito que dun bono de 250 euros o beneficiario terá que abonar 100, doutro de 375 o beneficiario terá que abonar 150 e o terceiro de 500 euros o particular deberá abonar 200 euros. Cada solicitante só poderá solicitar un único bono por persona. O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense rematou hoxe a súa rolda de contactos cos alcaldes reuníndose co rexedor do Carballiño e tamén aproveitou para visitar unhas obras de mellora de accesibilidade nunha vivenda da vila realizadas con axudas da Xunta. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, mantivo unha reunión institucional na Casa do Concello do Carballiño co seu alcalde, Francisco Fumega, onde repasou co rexedor os temas máis importantes que afectan a administración autonómica. Felicitalo personalmente, xa o tiña felicitado por teléfono polo cargo. En segundo lugar, é unha sorte para o Carballiño, porque é un home que coñece o pobo, a mitad dos problemas dos que falamos, xa os coñecía, era consciente. E, bueno, pois eu creo que estamos nunha liña de colaboración institucional que é fundamental para o conxunto do país. Transmitinlle un pouco os proxectos que xa tiñamos comprometidos e estuvo me dicindo e mostrando pois novas vías de colaboración ás que podemos acceder e que vamos a solicitar. Eu xa digo, encantado. Creo que é unha sorte para o Carballiño este nomeamento dunha persoa que xa conoce a comarca, que é consciente das nosas necesidades e que ademais ten unha visión pois de colaboración institucional que dentro do Concello do Carballiño sempre practicamos. Completar un pouco os encontros institucionais con todos e cada un dos concellos da provincia de Ourense, no día de hoxe con Carballiño e agora que me vou desplazar ao Concello de Melón, pois completo eses 92 concellos da provincia de Ourense pois para coñecer de primeira man as necesidades e os proxectos de interés para cada un dos alcaldes e alcaldesas da provincia de Ourense. Agora de primeira man, coñecendo de primeira man os problemas, esas oportunidades, pois poder seguir traballando por e para a provincia de Ourense.
Aproveitaron tamén esta visita para desplazarse á céntrica rúa Julio Rodríguez Soto, no número 82, para visitar un inmoble onde se desenvolveron actuacións de mellora de accesibilidade. Deste xeito, realizáronse actuacións que permitiron a instalación dun ascensor no edificio o que se destinou un orzamento protexido de algo máis de 42.600 euros. Gabriel Alén salientou que a Xunta puxo en marcha axudas para facilitar a execución de obras para a conservación, a mellora da seguridade e a accesibilidade de vivendas cun mínimo de 25 anos, tanto edificios de tipoloxía residencial colectiva como casas unifamiliares illadas ou agrupadas en fila. Sí, pois ahora vamos a visitar unha actuación dun ascensor na calle Julio Rodríguez Soto por valor de 42.000 euros dentro da liña do ano 20 de accesibilidade, unha liña que ven de publicarse no caso ahora do ano 21, no día de onte no DOGA, unha liña de axudas que veñen a mellorar a accesibilidade, a sustentabilidade tamén de dos edificios, de melloras de rehabilitación dentro do Plan de Vivendas 21-25 da Xunta de Galicia, unha aposta importante por mellorar a accesibilidade e a rehabilitación e acceso á vivienda nunhas condicións favorables e, polo outro lado, promover o emprego coa rehabilitación e eliminando feísmos de vivendas inacabadas nos núcleos de población. Espazo Común vende presentar unha moción na que solicitan que se elabore e que se poña en marcha xa o censo de persoas que vivan soas no Carballiño. A formación recorda que fai 5 anos o alcalde e a concelleira de Servizos Sociais propoñían a creación deste censo. Todos os grupos concluíron que era moi necesario. No Carballiño, segundo datos oficiais, viven máis de 3.000 persoas maiores de 70 anos. Ter localizado a este grupo de poboación pode axudar a facilitarlles unha vida mellor e a previr casos de atopar persoas accidentadas, feridas ou incluso falecidas soas no seu fogar, como pasou hai un par de semanas no Carballiño cando unha muller faleceu e foi atopada varios días despois. Cando fixo falta empregar esta listaxe nas primeiras semanas do confinamento, din que se viu que o Carballiño non tiña esta listaxe acabada e que non era de utilidade. Polo tanto, a formación pide ao Concello que elabore nun prazo máximo de 3 meses este censo de persoas maiores que viven soas para poder poñelo en marcha. O alcalde de Maside vaise reunir mañá co vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, para pedir melloras para o centro de saúde desta localidade, entre outras, o cambio da cuberta. O alcalde de Maside, José Manuel Iglesias, anunciaba fai uns días que mañá desprazaríase a Santiago para manter unha reunión de traballo co vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda. Entre as propostas que lle porá sobre a mesa está a reparación da cuberta do centro de saúde. Segundo o alcalde, as reparacións mediante parcheado foron moitas e agora é necesario unha reparación integral para que a pedirán a colaboración nun investimento que alcanza os 60.000 euros. Asegura a José Manuel Iglesias que as disposicións por parte da Xunta foron boas en relación con este tema. A mí, por desgracia, este ano me toca ir todos os días ao centro de saúde porque me operaron fai 3 meses e algo. Teño que ir facer unhas curas a diario sobre as 12 da mañá. Na época de choivas sí que era, pois, eu creo que un día contei, non sei, 18 caldeiriños para recoller as goteiras. Entón, bueno, mañá veñen as técnicas do Sergas de Santiago para revisar o edificio. Se pediu unha subvención á vicepresidencia que teña unha reunión o día 24 co señor Rueda e poñerlle unha cuberta nova. Necesitamos poñerlle unha cuberta nova a ese centro de saúde. A disposición é buenísima, mañá veñen as técnicas, o 24 teño que ir a Santiago e, bueno, en torno aos 60.000 euros de inversión para colocar unha cuberta nova e eliminar todos eses problemas, porque sí que a coberta agora xa non a damos parchado máis. Eu subín ao tellado, realmente creo que hai máis manchas de pegotes de sica que chapa a vista. É o que nos toca, e, bueno, eso, pedir cousas e traballar. O
O Concello de Boborás vai a levar para a súa aprobación o pleno deste venres unha nova liña de axudas para a hostalería, cun orzamento total de 17.000 euros. A Corporación de Boborás debaterá no pleno que se vai a celebrar este venres unha modificación de crédito a cargo do remanente, que neste momento ronda os 540.000 euros. Deste xeito, queren destinar unha partida de 17.000 euros para crear o segundo plan de axuda polas consecuencias da COVID para o sector da hostalería. As axudas suporán 1.000 euros para cada un dos bares e restaurantes e casas de turismo rural, os máis afectados polos peches e medidas restrictivas. Esta é a segunda convocatoria de axudas neste concello logo do éxito da primeira, na que a contía era menor que neste caso. E o delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, que remataba hoxe a súa rolda de contactos cos alcaldes da provincia, ademais de co alcalde do Carballiño, tamén se reunía co de Melón. Gabriel Alén reuníase hoxe tamén co alcalde de Melón, Emilio Luis Díaz, co que analizou as principais demandas do municipio en relación á administración autonómica. Gabriel Alén pecha en Melón a primeira rolda de contactos cos mandatarios dos 92 concellos de Ourense, unha experiencia, segundo o delegado territorial, de aprendizaxe diario que lle aportou un coñecemento máis detallado e profundo da realidade municipal da provincia. O Bloque Nacionalista Galego de Ribadavia vai a pedir no vindeiro pleno que se renove o Servizo Municipal de Augas. Din que tiña que estar feito xa hai 4 anos. O Bloque de Ribadavia chama a atención sobre que en 2016 rematou, logo de 20 anos, o actual concesión do Servizo Municipal de Augas. Dende entón préstase dito servizo por parte da empresa concesionaria en réxime de prórroga. Ante esta situación, piden ao Goberno municipal rematar a elaboración da ordenanza sobre o Servizo de Saneamento e Depuración de Augas. Tamén pedirán que se realice un estudo de viabilidade económica da prestación directa do Servizo Municipal de Augas e que se tramite a renovación da prestación do servizo conxunto cun plan de investimentos en renovación e extensión das redes de abastecemento e saneamento do concello. O Bloque Nacionalista Galego do Concello de Castrelo do Miño critica o goberno local que rexeitara destinar unha partida do orzamento a axudas á hostalería. No último pleno do Concello de Castrelo do Miño debateuse, entre outras, a moción presentada polo Grupo Nacionalista para destinar o 1% do orzamento a axudas á hostalería. A contía deste porcentaxe ascendería preto de 16.000 euros para repartir entre os bares e restaurantes da vila. O Bloque Nacionalista Galego asegura que o grupo de goberno votou en contra, deixando sen axudas o sector. Hoxe, 23 de marzo, é o Día Meteorolóxico Mundial. Esta data ten como obxectivo crear conciencia da importancia que ten a meteoroloxía e a hidroloxía para o equilibrio medioambiental e todas as actividades que realiza o home no planeta, así como para a continuidade da vida tal e como se coñece. Este ano, 2021, este día se pon o seu enfoque no océano, xa que este supón un dos maiores condicionantes do clima no planeta. A Sociedade Deportiva de Pesca do Arenteiro comezou esta semana a súa tempada de pesca no Carballiño e o enclave con máis troitas e, además, ten accesibilidade para persoas con discapacidade. O río Arenteiro é o que máis troitas de toda Galicia ten. A Sociedade de Pesca Deportiva Arenteiro comezou a tempada esta pasada fin de semana. A Sociedade do Carballiño conta con vantaxes pioneiras na provincia e tamén a nivel galego. Destacan que o principal problema que ten a pesca é o estado das augas contaminadas e afectadas polas depuradoras. De todos estes temas falará o seu presidente, Alfonso Carballeda, no noso espazo de entrevistas a Cotío desta noite. De cousas que non as hai resto de Galicia. As plataformas de minusválidos son únicas en Galicia. Aquí pescan os minusválidos e os invidentes. Entón, ver pescar a 3 tíos cegos aí, pois é un orgullo para saber que se fan as cousas ben.
Agora, recientemente, fixéronse o canal de alevinaxe do Moinho de Rousas, que é para troitas autóctonas, que iso tampouco ten nadie. Temos o couto intensivo, o canal de Toscaña, que temos aí 30.000 troitas estabuladas, que, en fin, aquí pescan 4.000 personas ao ano, este non é un tema menor. Pero, bueno, tamén teño que reconocer que sempre gozou do apoio de todos os alcaldes que ao longo deste ano, sin excepción, o sea, non é dicir, oi, vai quedar ben con este, non, todos se mostraron sempre moi favorecedores de todas as iniciativas que tuvo a Sociedade de Pesca. Mañá mércores teremos unha xornada no Carballiño tamén maiormente despexada, pero con algún intervalo nuboso pola tarde con alguna néboa cara a noite. As temperaturas máximas van a descender ata os 18 graus e as mínimas ata os 2 graus de temperatura. Tamén vai haber descenso de temperaturas para mañá mércores no concello de Ribadavia, ata os 21 graus as máximas e ata os 4 as mínimas. Ceos principalmente despexados, pero con néboas tanto a primeira hora da mañá como a última da tarde. Rematamos aquí este informativo e agora lles invitamos a quedarse con nós para ver o noso programa sobre pesca a Cotío de hoxe con María Muleiro. Vai a falar con Alfonso Carballeda, que é o presidente da Sociedade Deportiva de Pesca Arenteiro daqui do Carballiño, un deporte con moitos aficionados nesta vila. Se queren seguir estando informados, xa saben, como sempre, o que teñen que facer, seguir toda a información na página de Facebook de Badalnovas ou tamén na web www.badalnovas.com. Que pasen unha moi boa noite e volvemos mañá, como sempre.